Descubre cómo puedes protegerte y adelántate a los acontecimientos. La realidad ya supera a la ficción. El quinto elemento, el libro más explosivo del año. Alejandro Suárez Sánchez. No rural. O balance de estos 7 anos alcanza xa as 532 aulas pechadas no rural e as 103 escolas desaparecidas do noso país. E iso, para a Alternativa Galega de Esquerdas, non é nin poderá ser nunca normal, porque é unha pérdida irreparable, irreparable para o noso país, e que está levando ao exterminio do noso ensino rural, que non só se ve falto e ausente de opcións de vida e de saídas no que ten que ver cos seus tecidos productivos, sino tamén na defensa de servicios públicos esenciais como a educación. Nesta legislatura que remata, señor conselleiro, ademais destos peches de escolas, vostedes le van entregado 1.000 millóns de euros ao ensino privado, señor conselleiro, 1.000 millóns de euros, unha auténtica barbaridade, mentre se pechan escolas no rural. Vostedes recoñeceron a desaparición de 1.250 prazas de profesorado. Isto equivale a 1 millón de horas de docencia. 1 millón de horas de docencia. E que facían esos docentes durante esas horas de docencias? Pois non estaban cruzados de brazos, señor conselleiro. Sentábanse a carón da mesa daqueles nenos que tiñan e que teñen máis dificultades. Realizaban desdobres artellando unha atención máis individualizada para aqueles alumnos que máis o necesitan. Aplicaban apoios ou reforzos educativos onde era necesario. Coordinaban, planificaban e realizaban actividades educativas complementarias, biblioteca, teatro, deportes, actividades que permiten precisamente unha inclusión educativa daqueles nenos que tamén teñen máis dificultades. Todo eso se perdeu, e se perdeu dun xeito irrecuperable. Por iso nos entendemos que iso non é, nin poderá ser nunca, normal. E a situación neste inicio de curso é consecuencia da súa nefasta xestión, da nefasta xestión deste goberno. Temos un 27%, case un de cada 3 profesores de ensino secundario imparten docencia nunha materia da que non é especialista. Temos profesores de latín impartindo docencia en grego, profesores de matemáticas dando clase de música, profesores de filosofía impartindo docencia de lingua galega. Esa é a identidade da calidade do ensino que vostede defende. E temos un 12% de tasa de interinidade, cando alcanzáramos, chegáramos a rebaixala ata o 4,8%. Vostede superou a tasa de interinidade básica establecida nun 5% e casi, e non só a duplicou, chegou ao 12% na realidade. Temos un incremento das itinerancias, docentes, profesores e profesoras que imparten docencia en máis dun colexio un mesmo día. E ese é o resultado, señor conselleiro. Para as familias non é normal ter que asumir un gasto medio de 700 euros no mes de setembro para poder escolarizar os seus fillos e pagar os libros de texto, o material escolar, o comedor, as actividades extraescolares e un longo etcétera que en moitos casos lles leva a ter que pasar fame e pedir préstamos para poder iniciar o curso escolar. Pero os problemas dos nosos centros, señor conselleiro, non son só como consecuencia da falla e da ausencia de recursos materiais e humanos. Vostedes implantaron un caos organizativo nos centros coa súa teima por sacar adiante a xa insalvable LOMCE. Publicaron o decreto de currículos en xuño, a orden de optativas en xullo, e o profesorado, a día de hoxe, ainda está en moitos casos a rematar a programación, as programacións vixentes, producto dos seus retrasos. E que podemos decir das famosas reválidas, señor conselleiro? Non vou abundar nesta comparecencia no seu carácter segregador. Pero, señor conselleiro, viu vostede o informe de reválidas de terceiro de primaria que se remitiu ás familias? Viu vostede este informe? Ten 2 cruces. Sobre a competencia en comunicación lingüística e sobre competencia matemática. Isto era o gran informe que iban a recibir as familias sobre o rendemento dos seus alumnos, e que era fundamental ter esta información por parte das familias, que rexeitaron estas reválidas de xeito clarido.
dúas cruces é o resultado dese informe absolutamente innecesario e carente de, desde logo, de datos para as familias. Sabe vostede, señor conselleiro, que un alumno medio no noso país pode ter que chegar a pasar ata 8 probas externas durante a súa escolarización? PISA, PIRLS, TIMSS, ICCS, EECL, reválida de terceiro, reválida de sexto e reválida de ESO. 8 reválidas externas para poder certificar o que, señor conselleiro? Dúas cruces, unha na frente e outra nas costas. Eso é o que supoñen as súas reválidas. E que podemos decir da universidade, señor conselleiro? Viu vostede o informe presentado polo Tribunal de Cuentas sobre as universidades do noso país? As universidades galegas, segundo ese informe do Tribunal de Cuentas, perderon o 17,6% do seu financiamento na primeira legislatura. 123,9 millóns de euros que perderon as universidades galegas, señor conselleiro. Superamos en 9 puntos a pérdida de financiamento da media estatal. Nesto tamén somos líderes, desgraciadamente. Normalidade, señor conselleiro, permítame decirlle que a súa normalidade, dende o meu punto de vista, é aberrante. É absolutamente aberrante. Este é, señor Rodríguez, o seu primeiro inicio de curso. E presentouse vostede, como novo conselleiro de Educación, cunha nova impronta, unha impronta de alumno aplicado para desenvolver o discurso da recuperación no que se empecina o goberno galego. Pero a realidade é que está a resultar vostede un alumno copión, permítame a expresión, un alumno copión e dos malos. Fíxese vostede, defendeu vostede a supresión do Banco Universal de Libros de Texto, do Sistema de Préstamo Universal de Libros de Texto, o defendeu para establecer un sistema de cheque-libro. Pero despois anunciou a creación dun banco de libros que era exactamente o que viñan realizando as familias para parchar o seu sistema. E anunciou vostede como unha medida absolutamente progresista que un goberno autonómico cree un banco de libros, un modelo da beneficencia para parchear os recortes que vostede mismo implantou. Diante das críticas que fixemos á oposición porque o sistema de axudas deixaba fora o material escolar, vostede anunciou un sistema de cheque de 50 euros para que as familias pudieran comprar o material escolar. 50 euros de axuda para unha parella que, por exemplo, teña un fillo e non supere os 675 euros cada un de eles, o salario da miseria. A esas familias lles dá 50 euros para comprar o material. Plaxiou vostede, chegou a plaxiar a proposta de Alternativa Galega de Esquerdas para crear un bono cultural que vostede devaluou para convertilo nunha medida que é absolutamente carente de incidencia real para desenvolver a cultura. Plaxiou tamén a nosa iniciativa dun plan de recuperación do cine porque evidentemente a situación na que estaban as salas de exposición en Galicia é, dende logo, deprimente, pero non o convertiu nunha iniciativa verdadeiramente importante. E todas esas propostas viñan da forza de AGE, que en teoría somos a forza do non, somos ese eixo do mal, verdade? Pois vostede, como alumno aplicado na súa fase de deputado, as plaxiou, pero, evidentemente, as devaluou. Señor conselleiro, vostede falou de moitos pilares. Oxe, eu me perdín no cuarto pilar. Non sei se é que vostede o fixo, porque lle daba rapado, reparo falar dos piares, porque piar vostede piou bastante, pero a verdade é que leva feito moi pouco. A realidade é que vostede leva feito moi pouco. O que está a pasar, señor conselleiro, no noso sistema educativo non é normal. É aberrante porque se está a atentar contra o dereito básico á educación. E iso é algo que, dende logo, non deberemos permitir no noso país. Non sei se o que vostede quiso decir cando dixo que o inicio de curso fora normal. O que, no seu caso, é simplemente reincidente. Máis nada de momento. Gracias, señor Vázquez.